O deporte foi o eixo condutor de boa parte dos actos celebrados polo Concello de Ribeira ao longo desta semana para conmemorar o Día da Muller. O principal tiña lugar esta mañá no Auditorio Municipal, que acolleu unha homenaxe a ribeirenses que destacan en diversos eidos deportivos. Porque o deporte tamén necesita referentes femininos, mulleres que demostren que o talento non entende de xénero nin límites. Moitas veces estas son nas barreiras que a sociedade nos construe. Precisamente un deses referentes femininos nos que as novas xeracións poden verse reflexadas é Ana Peleteiro, que participou tamén no acto, apelando á necesidade de seguir a visibilizar o papel das mulleres no deporte dende a infancia. Para min o deporte sempre foi moito máis que competir ou adestrar, foi unha escola de vida, ese esforzo, disciplina, compañerismo e tamén a levantarme cando as cousas non saen como esperamos. Durante moito tempo, as mulleres no deporte tivemos que loitar por ter o noso espazo, por ser visibles e valoradas. Por iso é tan importante seguir apoiando as nenas e as mozas que soñan con dedicarse ao deporte para que saiban que tamén é un camiño posible para elas. Tras a entrega das distincións, a soprano Esperanza Mara puxo broche de ouro a este motivo e a vez reivindicativo acto.